dixemos que queríamos que fora participativo, que preguntedes, que opinedes, para entre todos mellorar este proxecto. É inmellorable, verdade? O sea, non ten nada. A ver, non hai que rompa o seu por aí. Creo que podías empezar facendo unha valoración da enquisa que se levante na Voz, porque debe ser o único partido que non fixo ella, non? Bueno, na Voz hoxe recollen unhas declaracións mías, Sí. Sí, pero fixeches ben en obvialas, non? Bueno, eu que, como entre outras cousas, teño a fortuna de traballar en algo bastante vinculado co mundo das enquisas, pois sei exactamente o que son. Un primeiro ministro británico, John Disraeli, decía que existían tres tipos de mentiras, as grandes, as pequenas e as estatísticas. Hai que collelas con precaución. É certo que todas elas marcan tendencias. Para min, técnicamente, é unha enquisa aceptable, mellorable tamén, pero aceptable. Sei que non hai moito recurso, entón é normal que a ausencia de cartos pois a veces faga que a calidade das enquisas non sexa a desexable. Pero sí dá a haber unha tendencia que é significativa. Primeira, bueno, que o PSOE ten un certo desgaste menor que o do Bloque Nacionalista Galego. E que o desgaste que ten o Bloque Nacionalista Galego non é consecuencia estrictamente polas escisións, sino porque é unha tendencia que se ven evidenciando, pois non sei, se me equivoco, 10 anos. Desde o 96. Desde o 96, desde o 99, das municipais do 99, sí, correcto. Claro, ben. E a cuestión... Desde que marchou Beiras. Beiras marchou no 2001, aí xa o primeiro pico, sí. Sí, empezou xa a baixar. O primeiro pico de descenso foi nas últimas eleccións nas que ele se presentou, para en concreto, 2001. Sí, pois empezou xa a baixar. Sí, correcto. A cuestión está en que o dato importante que nos atinxe a nós é que si recolle un sentir que a xente quere outro nacionalismo, outra forma de entender o país, de defender o noso autogoberno, as señas de identidade, e que ao día de hoxe non o ve no Bloque Nacionalista Galego. Pero, ollo, non só que un 39% de votantes do BNG poderían seguramente ou moi probablemente votar por unha nova forza política nacionalista, senón que ata un 20% de xente do PSDG-PSOE tamén o podería facer. E como aí hai un 45% de indecisos nesa enquisa, hai outro dato a maiores. Que acontece co electorado que non se pronunciou nesa enquisa, en este aspecto? Explícome, porque a pregunta foi realizada aos que teñen declarado o voto, e o 45% desa enquisa non ten decidido o seu voto. A pregunta é, que ocorre con esas persoas? E xa indo a datos concretos, que ocorre cos 180.000 votantes que en algunha ocasión deron o seu apoio BNG e que nos últimos 10 anos, 12 anos, deixaron de facelo? Que ocorre cos 240.000 votantes que no seu momento apoiaron o PSOE e deixaron de facelo? Que acontece con moitísimo electorado que está farto do sota cabalo rei que hai na política galega? Toda esa xente agora poderá, cando menos, gozar dunha nova oportunidade, dunha nova opción, e que, dende logo, podería, non sei se colmar as súas expectativas, pero, polo menos, sería un elemento referencial para a súa, bueno, para poder responder ao mercado electoral, non? Pero o que sí é certo é que esa tendencia existe. E eu non o vexo nas enquisas, senón que o vexo, bueno, pois nos actos políticos de máis Galiza que estou acudindo, e tamén do novo Proxecto Común, da configuración dun novo referente político que acudo con outros representantes, que existe, pálpase entre a cidadanía a vontade de ir construindo algo novo, de que existe esa opción. E eu creo que, incluso creo que vai ter, se somos quen de esta altura, somos responsáveis e a construímos, que vai ter uns magníficos resultados nas vindeiras eleccións autonómicas. Que eu creo que se van a adiantar, non sei como vedes vos. Vos credes que se van a adiantar as eleccións ou non? Sí. Os demais, non. Eu penso que non. Ti pensas que non? Non se arriesgan a... Non se arriscan, Non se arriesgan a cambiar o tema. Ahora non lles interesa. Non credes que despois vai ser peor? Claro. Eles non se arriesgan a cambiar eso. Sí, porque nesa enquisa falamos da parte que nos compete a nós, pero tamén lle dá un deputado máis ao PP en cada provincia, non? Entón, eu creo que eso tamén é un dato para preocuparse. Como farían, sería si en Andalucía, en Asturias, ganaran eles. Aí sí que cambiarían xa un momento, xa.
E non credes que, bueno, sabes que España entrou en recesión agora mesmo, non? Que o volume de parados que hai agora non houve nunca tanto e vai medrando cada vez máis. Hai que presentar os orzamentos do ano 2013 tanto na Xunta como no Estado e agora están anunciando que cada venres vai ser un venres de terror no Consello da Xunta, non? Que van presentar reformas e recortes constantemente. Non credes que a medida que vai avanzando isto vai ser peor para o Partido Popular? Eu, sinceramente, teño miñas dúbidas. Con todo, nós temos que estar preparados para calquer contingencia. O sea, nós temos que estar preparados para que en 56 días poda haber eleccións. Eu incluso penso que a nos favorecería de cara a consolidar a nosa opción que canto primeiro fose, primeiro teríamos nós un recorrido, o sea, teríamos un recorrido máis corto para poder conformar este frente galego que quere facerse, non? A nós, penso eu, na miña humilde opinión, que era moito mellor que foran en novembro que foran en marzo do ano que ven. Acortaríanos os tempos para nos formar esa forza que todos estamos deseando formar. Eu, se fora Fijo, adiantabas, porque o PSOE está mal, e nós estamos ainda facéndonos. Era o presidente da Xunta, Fijo? Non. Bueno, non sei se temos presidente, pero non temos. Eu non sabía eso. Dicía antes Vascuas que foi a primeiro grupo, a primeira agrupación local que presentou unha moción de Margarita foi outros. Non presentamos unha, presentamos 5. Nós somos moi traballadoriños. Xa. E o resultado sempre é o mesmo, Por ahora. Pode variar, pode ser 931 ou 94. Ou 94, sí. Pero bueno, o resultado sempre é o mesmo, pero temos unha cousa de certo que é que pasa o tempo e 6 meses, un ano, ano e medio e logo aparecen feitas as mocións, non? Entonces, pasou, curiosamente, ca Mesa do Comercio. A Mesa do Comercio tiña que estar constituída legalmente, o sea, por disposición legal, o 31 de decembro. Non estaba, non só sabíamos. E fixemos unha pregunta no pleno de febreiro. Dice, por que non se constitúe tal, cando se vai facer e tal? E outro día recoñeceron no pleno que non sabían que tiña que constituirse obligatoriamente. Entón, claro, non lle dixemos, entonces que o constituístes? Porque nós vos fixemos a pregunta. Estamos vos abarcando nosos tempos para que fagades as cosas legalmente. No, porque nós non sabíamos. É unha forma interesante de facer política, non? Facendo de oposición a oposición. E así pasa, cada vez que hai un POS, un plan de obras e servicios, facemos unha proposta de 10, 15, tentamos sempre recoller obras de cada unha das parroquias, non? As levamos mediante a nosa proposta, nos din, mediante unha moción non é a maneira de presentar propostas ao equipo de goberno. Díganos calén, eu levo 6 anos nesto e non me dixeron nunca. Vale, pero sigo insistindo, a mellor, e esas obras non van. E ao cabo de 2 anos, ano e medio, tal, no seguinte pos, aparece tal obra. Claro, nós temos que agradecer que teñan en conta esas nosas consideracións. Sí, claro que sí. A ver, que máis? Que quedou todo tan claro, faches tan ben que non hai máis nada que dicir. Eu, non máis como pregunta, así que un comentario, bueno, pois, que creo que fai referencia á liña que Máis Galiza mantén e que é distintiva de outras organizacións, non? Que tío comentaches que a defensa e a posta en valor, máis que defensa, posta en valor das institucións propias, da Xunta de Galicia, inda que non sexa suficiente, non? Pero, en realidade, se nós comprobamos o que pasou nos últimos 25 e 30 anos neste país, é que boa parte dos servizos públicos dos que fomos disfrutando a nosa xeración, non? A xeración, pois, que agora temos 30 e tantos, e para baixo, non? Pois, eses servizos públicos viñeron da man da consolidación das institucións autonómicas, non? Os nosos pais non nos desfrutaron, tuveron que sair polo mundo adiante, en moitos casos, ou traballar moitísimo, non? Para darnos as nosas oportunidades,
E despois sí que houve unha construción dun certo estado de benestar, non? De servicios de educación, de sanidade, os servicios sociais quedáronse a medias, non? Pero asociado á consolidación das institucións autonómicas, non? Entón, a clase media en Galicia aparece nos últimos 30 anos, eu creo que da man deso, non? De xunta das institucións autonómicas e dos servicios públicos. E agora vemos que estamos nun momento histórico para o mal, non? Porque justamente, sobre todo o Partido Popular de forma descarada non ten ningún tipo de problema, a nivel de Estado, a nivel galego, non ten ningún tipo de problema. Os servicios públicos hai que recortalos porque isto non é eficiente, e ademais a Xunta de Administración Autonómica é un despilfarro, non? Esperanza Aguirre se dixo que certas competencias tiñan que volver para Madrid. Entón eu creo que nos estamos xogando pois en moitas cousas, non? Nos estamos xogando moitas veces parece que é conservador, dicir, é que o conseguido hasta ahora pois foi bo en moitos aspectos. E o que nos estamos xogando é que iso continúe, non? Eu creo que a mellor forma de mostrar que que o autogoberno dos galegos é bo é o que pasou nos últimos 30 anos, non? Que a medida que a Xunta de Galicia gobernada por moita xente que non cría nela, pero gobernada desde aquí, pois foi collendo competencias e a calidade de vida dos galegos foi mellorando. E agora, pois parece que nos están dicindo, bueno, igual vistes por riba das vosas posibilidades, co tema da crise económica, da burbulla inmobiliaria, moi ben, pero está en cuestión eso, non? Eso é unha cuestión moi preocupante aquí, en toda Europa, pero aquí nos afecta moito. 100% de acordo contigo. Como non podría ser outra maneira. Mariña. Son capaz de explicar a miña vida, non?